é un punto que está sin dictaminar, que temos que votar a súa incorporación a orde do día e o expediente 2035/2019 complemento retributivo de incapacidade temporal ao 100%. Ben, isto ven e explico que en data do 25 de 10 de 2012 o Pleno da Corporación adoptou o seguinte acordo para cumplir coa Lei de Estabilidade. Primeiro, aprobar o novo réximen de complementos retributivos por contingencias derivadas das ILT, sendo do seguinte teor: contingencias comuns, 3 primeiros días aboarase o 50% das retribucións que se viñan percibindo no mes anterior á causa da baixa. A partir do cuarto día e ata o 20º aboarase o 75% das retribucións que se viñan percibindo no mes anterior a causar a baixa, ambos os dous inclusive, supoñendo isto que o Concello complementará hasta o 60% ata o 75%, é dicir, un 15%. A partir do 21º día aboarase o 100% das retribucións que se viñan percibindo no mes anterior a causa a baixa complementaria a administración nun 25%. Considerando que a Lei 3/2018 de 26 de decembro de medidas fiscais e administrativas modificou o artigo 146.3 da Lei 2/2015 do 29 de abril do Emprego Público de Galicia, o cal ven a establecer un novo marco normativo por réximo de incapacidade temporal do personal ao servicio das administracións públicas que permite a cada administración pública determinar as retribucións que procede a percibir durante a situación de incapacidade temporal do persoal ao seu servizo, visto a acta número 8/2019 da Mesa de Negociación da RPT do Concello do Grove, na que se incluía como orde do día o réximen retributivo da situación de incapacidade temporal do persoal do Concello, no que se propuña o pago do 100% nos casos de incapacidade temporal, entendéndose que aplicarase unha vez adoptado o acordo correspondente, o cal aprobouse por unanimidade. Proponse, primeiro, aprobar para todo o personal, funcionario e laboral, o servicio do Concello do Grove, incluído no réximen xeral da Seguridade Social, que o complemento retributivo dende o primeiro día en situación de incapacidade temporal ou licencia por enfermidade, sumado á prestación do réximen xeral da Seguridade Social, acabe o 100% das súas retribucións ordinarias do mes de inicio da incapacidade temporal. Segundo, a data de efectos do presente acordo é para todas as situacións de incapacidade temporal iniciadas o día 1 de setembro de 2019, inclusive e posteriores a dita data. Bueno, pois como acabo de ler, do que se trata de levar adiante a Lei 3000/2018, que xa desde inicios deste exercicio 2019 propón o pago do 100% das baixas por incapacidade temporal ou por licencia de enfermedade. Isto foi un acordo que se chegou na mesa de negociación, que teñen vostedes todos copia da ata onde participaron todos os sindicatos. Foi, ademais, unha proposta que veu de un dos sindicatos, concretamente a Comisión Obrera, espero, apoiado por todos os demais, CIGA, CESIF e UGT, e foi así acordado. Tiñamos un debate que era... Isto se entendía que tiña que ser de incorporación inmediata para o personal funcionario, pero había bastante discrepancias, sobre todo coas interpretacións que facían desde a Secretaría, si tamén era de aplicación aos laborais. E finalmente se toma a decisión de que sea para todo o personal, tanto funcionario como laboral do Concello do Grove. Así pois, esta é a proposta que traemos para que poda entrar en vigor, como ben pon aquí, con un carácter desde 1 de setembro de 2019. En primeiro lugar, polo tanto, vamos a proceder a votar a proposta para incorporala ao orde do día, e se así queda incorporada, pois abriríamos un breve turno de intervención, se así o consideran. Polo tanto, votos a favor de incorporala. Incorpórase por unanimidade. Votos a favor, polo tanto, bueno, a explicación queda dita. Se ten algunha palabra, señor Otero. Buenas tardes. Bueno, en principio, lógicamente vamos a aprobar a proposta esta. Chócanos un pouco porque para o personal funcionariado esta retribución do 100% xa debería estarse executando desde 1 de xaneiro deste ano,
e polo que nos contan non se está facendo, non se está aplicando ao personal funcionario. E este acordo é de abril do 2019 e, lógicamente, xa houve tempo para traerlo a pleno para que xa se aplicara tamén no seu momento e non as prisas, porque, polo que temos entendido, quedou aí no caixón do olvido, como moitas cousas. Nada, vamos a probar o que esperemos que non volva a suceder e que realmente se aplique o 100% xa dunha vez. Nada máis. Sí, señor Outeiro. Sí, desde o BNG tamén estamos dispostos a darlle para adiante esta medida que, bueno, como se dixo aquí, xa ven con retraso e, pois, certamente dentro do campo dos traballadores por conta allea, pois os funcionarios pois a veces teñen certas ventaxas que a maioría de traballadores non teñen, cousa que a veces sirve para motivo de incluso de escarnio, de comparación e tal, pero bueno, son sempre opinións dirixidas a intentar restarlle pois eses logros conqueridos por moitos funcionarios. Entón eu, que fui un traballador por conta allea e sigo sendo, pois sempre digo o mismo, cando o resto se os funcionarios están ben, o resto dos traballadores pode que estén sempre un paso por detrás, pero que non vexo que adianten os funcionarios. Por lo tanto, canto máis arriba estén os funcionarios, pois os restos dos traballadores que sempre irán un paso por detrás, pois, se os funcionarios chegan ao quinto piso, os restos dos traballadores poderán chegar ao cuarto. Pero se queremos que os funcionarios baixen ao sótano, pois os restos dos traballadores van a ir para as cloacas, directamente. Entón, ese tipo de mensaxes sempre inoculados desde certa ideoloxía, ademais, non de esquerdas, pois quero poñelo aquí de cara, darlle volta e decir que efectivamente hai que conseguir que os funcionarios estén contentos, que teñan seguridade no seu emprego, teñan empregos dignos e estén ben remunerados ou moi ben remunerados para que o resto dos traballadores que lle vayan á zaga pois polo menos intenten chegar sempre ao nivel dos funcionarios. Pero tamén pido responsabilidade por parte dos funcionarios, porque, efectivamente, se lle vai a aumentar esa retribución por baixas ao 100% desde o primer día, e, polo tanto, esperemos que fagan bo uso desas baixas, e tamén pido responsabilidade por parte dos médicos, que, no fondo, son os que dan esas baixas moitas veces. Polo tanto, sexamos todos responsables, porque aquí o que está falando é de cartos públicos que van a ser retribuídos a traballadores que, polo tanto, ten que ser ben aproveitado todo, tanto os cartos públicos como o traballo deses traballadores, e iso, pido responsabilidade de toda a cadea para que sexa un exemplo a seguir polo resto dos traballadores e falemos sempre dos funcionarios como traballadores exemplares e a imitar, tanto na súa dilixencia como no seu salario. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Ben, por parte do Partido Popular tampouco vamos a poñer ningún impedimento para aprobar esta moción. Decirlle que efectivamente veñen vostedes un pouco a destempo, porque, bueno, dende que o Estado aprobou en xullo e a Xunta en decembro, xa tiveron casi que 9 meses para levalo a cabo. O sea, non tiñan que haber esperado siquera a que yo propuxeran nesta reunión da cal nos emiten a acta, non? Que foi en abril. Algo máis que deberían ter en conta tamén, e ademais me chama a atención nesta acta, fíxese que, bueno, entre todas as plazas que están por cubrir, falan vostedes de técnicos de administración xeral, de administrativos, técnicos de deportes e eso, e me chama a atención de que non está por ningunha parte o técnico de turismo. Non sei se se perdeu xa e se contratou e nós non nos enteramos, ou simplemente me chama a atención de que non o fixesen constar nesta acta. E confiar tamén dende o Partido Popular en que
deixen vostedes de seguir lamentándose e seguir poñendo excusas e se poñan a facer o seu traballo e contraten esas plazas que teñen que contratar desde levan 4 ou xa casi 5 anos dicindo as mesmas excusas e non sei a que están esperando para facelo. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, en primeiro lugar, señor Outeiro, dicille que os funcionarios e funcionarias do Concello de Grove, desde logo eu falo desde a miña experiencia, fan un traballo exemplar e en moitas ocasións, se non fora por eles, sería inviable sacar adiante todos os proxectos que durante estes últimos 4 anos se sacaron, coa escasez de personal que temos. Por lo tanto, eu si vou facer unha defensa, polo menos, dos funcionarios e das funcionarias do Concello de Grove e tamén dos traballadores laborais. Así pois, en ese sentido, defensa. Segundo lugar, aquí hubo moitísimo debate. É certo que nós non queríamos aplicar o que marcaba a lei porque senón teríamos que aplicarlo desde xa para os funcionarios e os laborais deixalos aparte, porque é certo que os laborais van por outro réximen, non están dentro do Estatuto da Función Pública, se rixen por outros convenios e por outras legislación laboral e, polo tanto, o debate realmente estaba no personal laboral, se lles correspondía ou non pagar o 100% das baixas. Levámolos varias veces a Xunta de Goberno porque entendíamos que a competente era a Xunta de Goberno local, pero nos últimos meses pasaron hasta 3 secretarios pola Xunta de Goberno e sempre non lo botaron atrás, primeiro porque non tiña moi claro o do personal laboral e, sobre todo, o carácter retroactivo. Finalmente, se toma a decisión de que, despois de moito estudiar, como le di antes, se tiña feito un acordo no pleno do 25 de outubro de 2012 e que era o pleno o órgano competente para todo isto. E unha cousa máis, é certo que isto é unha acta de unha das moitas reunións que tuvemos da RPT que seguiremos tendo e a ver se somos capaces de sacala adiante. A oferta de emprego público está aprobada, está negociada cos sindicatos, está negociada cos sindicatos nesta acta, e o técnico de turismo ou o posto de técnico en turismo concretamente non está en esta oferta de emprego público porque hai un debate na mesa de negociación da RPT de onde ten que constar o técnico de turismo, se ten que ser un posto funcionario ou un posto laboral. Por eso non se saca. A oferta de emprego público só se pode sacar dos postos xa creados e aprobados. E aí hai unha discusión e un debate na mesa de negociación que, como non se acaba de definir onde quedará ubicado, pois non está. De todos os xeitos, decirlles que esta oferta de emprego público que aquí aparece esperamos aprobarla en unha xunta de goberno de aquí a finales de ano, que iso non quere dicir que salga xa adiante, porque xa sei que non me creen, pero vou a volver a explicalo, polo menos a argumentalo. Non se está contratando máis personal no Concello de Grove non por unha decisión política, por unha decisión estritamente técnica. Non é solamente aprobar a oferta de emprego público, é que hai que aprobar a oferta de emprego público, hai que valorar as tasas de reposición, hai que ter os postos totalmente valorados, hai que ter os postos presupuestados. Nós, desde a Xunta de Goberno, temos solicitado e temos aprobado políticamente a contratar moito máis personal do que temos a día de hoxe na plantilla do Grove, e lles podo dicir que a día de hoxe non somos capaces. É máis, imagino que sabrán que está publicada xa e rematou o plazo dunha bolsa de traballo que esperemos que sexa a ferramenta e o instrumento que nos permita realmente coller a máis personal que realmente estamos necesitando. Polo tanto, a día de hoxe a oferta de emprego público e a aprobación de novos postos de traballo, primeiro, para aprobar novos postos de traballo temos que aprobar unha RPT, e a oferta de emprego público só pode ser daqueles postos que ahora mesmo están vacantes dentro da plantilla. Iso é o que temos falado e iso é a nosa intención. Pero os podo decir claramente, e lles convido, que xa sei que moitas veces van a falar e consultan, vayan a falar co señor secretario e lles vai a informar técnicamente de por que non podemos estar contratando a todo o personal que a día de hoxe quixéramos estar contratando. E xa me adianto ao que podan decir no próximo pleno nas próximas semanas. Esta mesma semana remata moita xente, moitos traballadores e traballadores no servicio de limpeza, no servicio de obras, no servicio de mantenimento, contratados por Plan Concellos,
que non vamos a poder contratar hasta que entre en vigor esa bolsa de traballo. Por lo tanto, o Concello de Grove vai ter unha escasez de traballadores e de traballadoras de aquí a final de ano nunha porcentaxe preocupante para o goberno, porque sabemos que non vamos a ser capaces de ofrecer o servicio ao nivel que este Concello se merece. Pero a normativa é a que é, os informes técnicos son os que son, e desde logo nos temos que ater a eles, non? E esta é un pouco a situación, pero desde logo sí que é certo que é un tema para debatir en próximos plenos e en próximos momentos. Ben, pois entonces pasamos a votar o punto, o expediente 2035/2019, complemento retributivo de incapacidade temporal ao 100%. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Sendo un pleno extraordinario, non habendo rogos e preguntas e non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas tardes.